Xullo deixa boas cifras na restauración da comarca, hai un gran número de comensais. Sen embargo, os restaurantes rexistran menos facturación pola subida dos prezos e o menor gasto que fan os comensais. Xullo está a chegar ao seu fin, o primeiro mes forte do verán está a piques de rematar e polo momento a comarca fai un balance positivo deste período estival. Un dos sectores que máis nota a chegada de visitantes é o da restauración e os datos confirman que foi un bo mes. Un mes bo de xente, hubo xente, bastante xente. Ora, en facturación se nota que cada vez a xente gasta menos, no? Tamén normal. A parte isto hai que sumarlle que ha subido todo, produtos, hai produtos que han subido un 40 ou un 50%, entonces iso todo se transforma en menos facturación, non? A pesar de que moita da xente que acode no verán é de fora e está de vacacións, hai un cambio de tendencia no consumo. A raíz do que foi do coronavirus, a xente deixou de cenar moito, as noites están moi apagadas. Cada día a xente come menos, cuídase máis. Están sendo os mediodías, estánse alargando, hai sobremesas hasta as 7, 8 da tarde, e, sin embargo, as noites están un poquinho morrendo, non? Cada vez hai menos cenas, cando o normal era salir a cenar hasta as 2, 3 da mañá, e agora o que máis hai son comidas. Todas as cenas hai menos consumo, porque nadie, pegas unha comilona e vai a dormir, entonces cada día as cenas son máis ensaladiñas, picoteo e demais. Ademais, as estancias das persoas que veñen de visita reducironse, polo que afirma que todos se adaptan ás circunstancias. O que vai unha semana de vacacións intenta ir 2 semanas, pero consumindo menos, porque, bueno, cada vez hai máis gastos, hai que gastar en hotel, hai que gastar en comida, é imposible. O que máis están a cociñar polo momento son pratos demandados por la xente de fora. Mariscos, bon pescado, traballamos moito o arroz, bogavante estamos traballándolo moi ben, pois quizás que sean produtos que son máis asequibles aquí, que en Madrid, País Vasco, en outras provincias teñen que pagar casi, se non é o doble, pois casi un 60% máis. Este ano, pero só notamos no inverno, hai bastante americano, tuvemos bastantes canadienses, hai xente de fora, moito francés, non? Máis que nada nos dámonos cuenta porque, bueno, a dificultad, os camareros e tal, pero onte mismo tuvemos unha mesa de 20 de americanos. Bueno, americanos, gallegos que se foron, pero, bueno, veñen gallegos como americanos mezclados. O Alján rematará xullo e arrancará agosto ou completo polas festas do verán. Nos agora xa non podemos coller máis xente porque estamos ao completo. O fuerte, eu creo que o fuerte de Ribeira é da Dorna hasta o día 20, finales de agosto, non? Esta semana é a máis fuerte de todas, porque son as festas de Santa Uxía e moitas familias celébrano, veñen a comer. Esta é a semana máis fuerte do que é do verán. Debido a este escenario, sostén que o 2026 pode ser un bo verán. De xente, sí. Pero, a ver, hai moitos factores, non? Todo subiu, o sueldo medio subiu, a alimentación subiu, non hai empleados, non hai xente que se quera dedicar á hostelería, entonces todo eso se transforma en máis gastos, pero os ingresos son os mismos, ou menos todavía, porque intentas ofertar cousas ao máximo para captar a maioría dos clientes, pero ao final, ao cabo as contas, non dan. Lamenta que a subida de produtos básicos como os ovos repercuta de forma negativa nos restaurantes, pero tamén o fai nos petos dos seus potenciais clientes.